Rosalía de Castro naceu en 1837, morreu, como sabemos, en 1885, por tanto, viveu 48 anos entre nós, e quixera destacar que é, sen dúbida, a artífice esencial da historia contemporánea da Galiza. Ela foi a súa voz e a súa intérprete principal. Ao seu patriotismo une unha preocupación constante pola condición e a sorte das mulleres, que se fai medular en toda a súa obra. O seu feminismo é correlato da súa posición biográfica, filosófica e política na vida. Actualiza a célebre sentenza de Fourier: o grau de emancipación da muller é a medida natural da emancipación en xeral. Líder, un texto seu moi combativo e explosivo, diríamos, de 1858, Cantares gallegos, de 1863, Las literatas, de 1865, a novela El caballero de las botas azules, de 1867, a obra capital en todos os sentidos da literatura galega como Follas Novas, de 1880, sen a cal a nosa literatura non sería que hoxe é. Pois ben, toda esta obra, entre outras máis, son textos fundamentais para comprendermos o radical e ousado das súas propostas en materia social, política e feminista. Ela é, en suma, o inicio da modernidade galega e, por iso, nós, galegas e galegos de hoxe, temos un grandísimo depósito, unha grandísima canteira de atractivo e de vixencia, de modernidade, como digo, na súa obra, da que tirar aínda tanto agrado, tanto coñecemento e mesmo, diríamos, tantas leccións para a nosa mente, para a nosa situación colectiva e persoal, pola profundidade da súa obra, pola súa grandísima humanidade e por ser, como todo o mundo sabe e recoñece, a grande personalidade nacional, a grande personalidade galega da cultura ou da literatura universal.